Pontevedra. A ministra de Transición Ecolóxica comprométese a que a lei do cambio climático non se aplicará de forma retroactiva a Ence. Así o trasladou Teresa Ribera ao Comité de Oficinas da Pasteira na reunión que mantiveron onte en Madrid. Lo que ella nos trasladó es su compromiso de que el artículo 18.4 de la Ley de Cambio Climático no se va a aplicar con carácter retroactivo para ENCE. Nuestro problema es que está judicializado, a la espera de sentencia. Y también ella aseguró que bajo ningún concepto se iba a presentar ningún recurso contra la sentencia de la Audiencia Nacional por parte de ese ministerio. A reunión coa ministra de Transición Ecolóxica abriu unha porta á esperanza e ao diálogo. Nos plantea que van a impulsar esa mesa de diálogo donde estén las administraciones, incluyendo tanto el Ministerio de Trabajo como el Ministerio de Industria, la empresa y el comité, y los comités de empresa. A lo que nosotros le respondimos que la representación de los trabajadores tenía que ser todo el ámbito representado, que son las 5.000 familias de las que estamos hablando. Por tanto, no solo estaría el comité de la fábrica, sino que estarían, aparte de los comités de empresa que estamos en la biofábrica de Pontevedra, también tendrían que estar representando empresas auxiliares, empresas de representación del sector forestal y representación del sector logístico. Propuesta que fue aceptada por la ministra. Tras conseguir un dos seus obxectivos, dende Comisións Obreiras aseguran que rebaixarán a intensidade das súas mobilizacións. Iso si, o día 26 os traballadores volverán a saír á rúa para manifestarse en fronte da subdelegación do Goberno e da Deputación de Pontevedra. A nosa decisión é a de continuar coas mobilizacións porque o futuro dos postos de traballo sigue sin resolver e, polo tanto, mentras que ese futuro non sexa certo, vamos a seguir na mobilización.